A primeira pregunta é se ao falarmos de La Conexión Gallega estamos a falar do libro precursor de Fariña. Bueno, estamos falando polo menos dun libro que saiu no 1991, novembro dese ano, e polo tanto saiu pois 91, 20 anos, máis de 20 anos, casi 30 anos antes que Fariña, non? O propio autor de Fariña, Nacho Carretero, que me ten chamado varias veces, reconoce e cítame, non? Polo tanto, de alguna maneira algo lle aportou. Eso non é que o meu libro teña méritos extraordinarios, é que lógicamente un libro que foi feito pois casi 30 anos antes, pois ten información que é fundamental cando se escribe un libro de calquera cousa, non? Se agora escribes un libro sobre a Guerra Civil e hai tantos anteriores, pois lógicamente eses anteriores van servir sempre de background, de antecedentes, de documentación, de información, non? O sea, de alguna maneira si foi precursor no senso, estrito senso, non? En tanto que precedeu aos que viñeron despois, non? A primeira edición do libro aparece en plena Operación Nécora e recibiu, cando se publicou, algún tipo de presión para impedir a publicación ou mesmo cando estaba facendo a investigación, aparte das querellas que lle puxo Oubiña, por exemplo? Como autor recibín, pero eso foi a posteriori, é dicir, despois de ser publicado o libro, pois foi ás veces non moi boas palabras de alguna das persoas citadas ali. Efectivamente houve algunhas persoas, aparte de non só Oubiña, que se querellaron. Por certo, ningún dos querellantes lle serviu de nada, porque ni sequera se chegou a haber xuízo en ningún caso, sino que os estamentos correspondentes da xustiza, xuzgados de instrucción neste caso, pois ou despois as audiencias, archivaron as causas, non? Consideraron que non había delito, que non había motivo nin siquiera de chegar a xuízo, e non houve nin siquiera xuízo. Pero o que se puiden recibir é, bueno, de alguna maneira, nin siquiera ameazas graves. Aquí non houve nunca, nin hai, daquela había menos, nin hai agora, fago augurios para que non haxa nunca unha violencia externa moi pronunciada, nin siquiera suave. Hai violencia interna, matáronse entre eles, pero non houve esa violencia que houve en Sicilia, que houve en Colombia, que houve en calquera país afectado directamente polo narcotráfico, polas mafias, de matar policías, periodistas, xuíces, etc., como mataron en Sicilia ou como mataron en Colombia. En Colombia mataron a un montón de periodistas, de policías e xuíces. Pero xa había un ambiente de mafia, non? Era cando se empezaba a discutir si estábamos camiñando cara a Suiza, non? Eu teño participado en debates na televisión, en conferencias, en todos os sitios, que o tema que saía rapidamente, chegaremos a ser Sicilia. Eu decía sempre, esperemos que non, pero hai indicios de que vamos camiño de parecernos, non? Entonces todo aquilo esa anécdota que eu conto de Eulogio, meu amigo, pois é representativa de eso que me puido pasar a min como autor do libro, pero sobre todo como representativa dun ambiente que había daquela, que hai ainda agora, non? Que non hai, volvo a decir, non hai violencia marcada, sobre todo cara ao exterior das mafias, pero bueno, hai prepotencia, cambiaron moitas cousas. A min daba a impresión de que hoxe as mafias do narcotráfico son máis violentas, son máis precavidas, funcionan máis secretamente, máis baixo
máis soterradas e, por lo tanto, son máis perigosas, porque, bueno, cando empezou todo isto, que Sito Miñanco andaba cos seus famosos coches de moitos cartos, etc., que as súas amantes latinoamericanas, etc., no fondo había unha certa dimensión de inocencia, de decir, pues, se está aí a luz do día e se ve todo, e non sei que agora hai a mí se eu me dedicase, eu fora un mozo que investiga ahora, ou unha moza, claro, que investiga ahora o narcotráfico, daríame máis medo do que me deu daquela, que teño que decir que daquela non me deu case medo. Falando un pouco disto, resultanos paradóxico que un libro como o seu, cando os protagonistas estaban en activo ou estaban sendo xulgados, non tivese a censura que tivo Fariña cando o demandante foi un alcalde que se coñecían os vencellos co narcotráfico. Bueno, eu non chamaría, eu non diría, eu creo que non se pode decir que no libro de Nacho, ou decir, en Fariña, houve censura. Eu creo que o que houve co libro de Fariña foi que houve unha xuíza que se equivocou, ou que o mellor é que ela é así, hai xente que ten a cabeza. Houve moi poucos casos de... E no fondo, pues, fixo de Fariña, pues, el gran libro del siglo, non? É dicir, sin esa xuíza... Ao mesmo tempo, serio tamén saiu desde que... Claro, é dicir, a gran propaganda do libro Fariña e da serie de televisión fixo a torpeza desa xuíza, co cual hai que protestar enérxicamente. Ahora, eso é censura? Non, esa é outra cousa, pois non peor, porque a censura é unha cousa das dictaduras, é peor porque é máis sistemática, é dicir, ao fin e ao cabo, isto da xustiza vaise quedando cada vez máis como anécdotas, non é a vida diaria non é como son eses xuíces, pero a censura si é a vida cotidiana, é de todos os días, eso si é censura. O outro son cousas moi desagradables e que fan moito dano, desde logo, pero fan moito dano. No caso de se fose Nacho Carretero estaría contentísimo, claro. Joder, canto costaría en términos de inversión publicitaria conseguir ese impacto, conseguir un impacto que conseguir a favor dese libro ou desa serie de televisión, esa torpe suiza, que inversión habería que facer en millóns de euros para conseguir o mismo? Pois non habería editorial, nin os que produtores da televisión, da serie, nin naide tería cartos para pagar esa campaña de publicidade. Falando un pouco máis do tema do narcotráfico, a posibilidade de conseguir diñeiro fácil é o único que podes explicar a permisividade e mesmo complicidade de gran parte da ciudadanía en relación co narcotráfico? Bueno, primeiro matizaría unha cousa. É verdade que a sociedade galega houve un momento que é a década dos 80, comezos dos 90, finales dos 70 xa, e desde logo todo o desenvolvemento do tabaco, houve un momento que houve unha complicidade casi total, é dicir, casi se podría decir que o 100%, non? Estaba ben visto ser contrabandista de tabaco, e despois incluso nos primeiros tempos ser narcotraficante. Por qué? Porque vivimos na sociedade, aquí vivimos, que é a sociedade do capital, que é a sociedade del santo dinero, poderoso caballero, e entonces aquel que fai, se tú me ves facer que eu son unha persoa que hoxe non teño nada e que pasado mañá teño 10 casas e 10 coches carísimos e 23 amantes, pois ti queres ser como a min. É evidente, vives nunha sociedade que o que promove o triunfo, identifícase co poder económico, co poder, non se admira a García Márquez porque pasou moita fame en Barcelona ou en París para chegar a ser un gran escritor. Naide quer ser García Márquez, polo menos nos anos en que García Márquez morría de fame en París, nun apartamento cutre en París ou nun apartamento pobre en Barcelona. Admírase a Mancio Ortega, a Sito Miñanco, a Laureano Oveia,
viña e a este tipo de gente, non? Entonces todo eso non ten a culpa a sociedade. Don Pepe Pérez non ten culpa deso, que ten a culpa os que sosteñen, os que mandan nunha sociedade que preconizan e reforzan esta sociedade e persiguen o cambio desta sociedade, non? Pero é verdad que eso cambiou, é dicir, hoxe eu a raíz de todo este boom de Fariña e tal, pois, sobre todo ca Sexta, levaron moitas veces fixeron moitas entrevistas e sempre decían o mismo: tes inconvinte que as fagamos nun sitio que sea representativo de todo isto, ademais polo escenario, pola propia estética da Ría de Arousa e tal. Eu non teño ningún inconvinte, ao contrario, encanta ir ali e tal. Entón eu vía que cando querían preguntarlle a alguén, moita xente escapaba, deso non quero saber nada, e algunha xente incluso fala moi mal de todo isto. Antes nadie falaba mal de todo isto, falouse mal, porque viron os resultados, non? Houbo na propia Villa García morreron non sei canta xente por culpa de drogas, de heroínas adulteradas e por excesos e por sobredoses e tal. Unha porque lle viron as orellas ao lobo, outra porque a cultura cambiou, é dicir, xa non o narcotraficante xa non é un heroe, xa é un delincuente. Ainda que eu creo que ás veces todo este fenómeno da espectacularización dos medios televisivos, por exemplo, as televisións, que eu comprendo que se faga eso, porque claro, hai que loitar pola audiencia e hai que se fose un periodista de televisión como fun de mozo, pois seguramente facía o mismo, claro. Pero eu vendo ás veces o que sai por a pantalla, quedanme dúbidas, non? Decir, estamos facendo ben, porque ás veces estamos casi mitificando, non? A propia serie de Fariña, eu non son dos que criticaron a serie por eso, pero algunha das críticas, pois ao mellor non podía facelas eu tamén, non? De dicir, bueno, ya está bien de que los narcotraficantes sean los chicos más guapos de la aldea, sean los más inteligentes y sean los que mejor saben hacer las cosas, porque eso le puede conducirnos a un aparte que mentira, ni son os máis guapos, ni son os máis listos, vas a estudiar a vida de cada un deles, son os fracasados da escola, é dicir, os que non foron capaces de aprender o bacharelato, meteronse a eso, non son ninguns inventores da pólvora, ni son Robin Hood, ni son Don Juanes, non son. Entón, todo eso cambiou moito. Hoxe felizmente está desmitificado o tema do narcotraficante como persoa, como triunfador, como ídolo, como heroe. Non está desmitificado de todo, pero está. A prova é que se esconden, a prova é que eu ahora mismo non sabería decirche quen son os que mandan no narcotráfico en Galicia, non? Ao mellor están vivindo aquí cerca de nós, eu que sei. Agora fan a vida moito máis secreta e non fan exhibicións de poder ni de fanfarrias, non? Decía, se considera que na ficción os casos tanto dos narcos galegos como dos latinoamericanos están ben tratados ou se están a mitificar de algún xeito? Algo mitifícanse, pero eu creo que non é perigosa a mitificación que se ten feito ata agora. É normal que se mitifiquen, é dicir, cando se fai unha novela, cando se escribe unha novela, unha cousa é que se escriba un de investigación sobre un tema, se xa narcotráfico, se xa el sexo de Los Ángeles, e hai que ser riguroso e hai que utilizar datos concretos e realidades concretas e facer con eles análisis concretas. Outra cousa é que partindo mesmo de datos e de realidades e facendo análisis concretas fagas ficción. Entón se faz ficción, ainda que sea ficción por decirlo con alguna maneira documental, pois
é permisible que fagas versións que non teñen por que axustarse como se fose un corsé á realidade. Entonces aí é lícito determinadas licencias de imaginación, de interpretación, etc., que é o que eu penso que está bastante ben feito, e eu diría que incluso moi ben feito en Fariña. É dicir, a mi Fariña foi unha serie que me interesou moito polo tema, porque non hai deformacións tampouco, non hai grandes mentiras ali, nin hai falsas interpretacións. Pode haber algunha exageración ou pode haber cambios de sitio, pero todo o que se conta ali é verdad, non? Entonces mitificar hasta agora non houbo, ata onde eu sei, pode haber cousas que eu non coñeza, pero eu creo que lin todos os libros que se publicaron sobre isto, que vin non todas, pero moitas, ou desde logo as principales series de televisión que se fixeron sobre a materia, e tanto os casos paradigmáticos que serían pois no noso ámbito europeo, é dicir, en España, porque que eu saiba non se teñen feito series, grandes series de televisión no resto dos países europeos, que é o caso de Fariña, ou o caso de Narcos, que podía ser tamén o caso paradigmático, ou algún máis, porque ali sí que en América sí se teñen feito varias series. Pois eu creo que non caeron en grandes mitificacións, é dicir, fundamentalmente o que ves ali é a realidade. É dicir, eu non conozo a fondo o tema de Colombia, pero si o conozo, pero teño unha aproximación ao tema, posto que eu estuve ali, eu viaxei ali varias veces, tratei ali a xente que si sabía máis que a min desto, e incluso tuve ocasión de falar con narcotraficantes, e con xente moi próxima a eles, e con policías, e con xuíces. Pois todo o que hai en Narcos non é unha falta de realidade, nin que se mitifica. Home, sí, porque, insisto, a televisión é unha arma, é un medio de expresión que seguramente é perigoso, porque require sempre dunha certa espectacularidade, dunha certa... hai que captar a audiencia. Para captar a audiencia tens que dar golpes moi de puño, non? E aí, claro, aí facendo eso, ou eres un genio e o faz moi ben, por desgracia a humanidade non está chea de genios, ou senón, pois podes caer ás veces en cousas que si cheguen a ser mitificadoras, ou que cheguen a ser interpretacións doadas da realidade. Pero no caso da experiencia española, que insisto, que para mí o paradigmático é Fariña, a mí parece Fariña, non vou dicir que sea unha obra de arte, pero si é unha gran serie de televisión, non cabe dúbida. Considera que existe un patrón de narco que teñen características similares? Existiu polo menos. Daquela, hasta un certo, no contrabando, e incluso no narcotráfico nos primeiros anos si existía. De feito, aí temos casi diría que temos aí unha riqueza patrimonial. Temos uns personaxes que eu hasta podo atreverme a calificar algún de deliciosos, non? Decir, aquel da Guarda, como se chamaba, Ligero, que era un home da Guarda, do pobo da Guarda, da vila da Guarda, en Pontevedra, que foi un gran contrabandista de tabaco, pero non só de tabaco, sino de todas aquelas que, no caso de Ligero, por exemplo, contrabandeou penicilina, é dicir, cando empeza os antibióticos, a penicilina, e a penicilina é carísima nos primeiros anos, eran precios desorbitados, prohibitivos para os pobres, pois
Ligero faise un personaje, aí si hai casi un Robin Hood, un Dick Turpin, faise un personaxe porque aquela xente da súa zona que ten un problema dunha infección, porque tuvo un accidente, porque tuvo algo que se lle infectou, e que o médico lle di, bueno, eso resolveríase con tales doses de penicilina, pero eu non podo pagar a penicilina ao precio que está e tal. Entonces iba a donde Ligero, que se chamaba Manuel Díaz Ligero era alcume, non? Era Manuel Díaz, e Ligero dáballes a penicilina gratis, non? Entonces eso foise facendo un personaxe popular, un personaxe con moita influenza, bueno, chegou a ser vicepresidente da Diputación de Pontevedra polo PP, non? Non sei se foi cando era así, debeu ser cando Mariano Rajoy era presidente, non me acordo, non sei en que época, pero foi vicepresidente, e foi un dos amigos persoais de Manuel Fragueiro Ibarne. Terito, Vicente Otero, Iden de Iden, que tamén foi amigo de Fraga deulle a medalla a insignia de ouro e diamantes, ou de ouro e non sei que máis, de Alianza Popular. O propio Laureano, dentro da súa, que é un personaxe diferente, un personaxe máis extrovertido, máis bruto, máis non sei que. O Sito é pasa que eso é unha mímesis, el buscou parecerse, non? Eu creo que Miñanco foi toma el mismo como modelo o caso de Pablo Escobar, é o noso Pablo Escobar, sin a violencia de Pablo Escobar, claro. Hoxe eu creo que son xente máis mudable, máis nova, que hai que esperar a ver que dá de sí, non? Porque claro, si tú empezas neste negocio tan complicado por ser clandestino como é o narcotráfico, agora pode ser dunha maneira, pero é como serás cando teñas 60 anos se non te meten antes na cadea, que aí entra outra cousa, claro. Antes daba tempo a facer estes personaxes arquetípicos, porque duraban, normalmente non iban á cadea, nin siquiera eran detidos, non pasaba nada, daban por aí, algúns foron alcaldes, tuveron altos cargos políticos, empresarios, cousas por estilo, pero agora é distinto. Agora non no 100%, nin unha porcentaxe altísima, pero se te dedicas a isto agora hai bastantes probabilidades de que antes dos 40 anos estes na cadea, e polo tanto non vai dar tempo a que desenvolvas ese personaxe, a facer na vida real. Os personaxes fanse como na literatura, é dicir, necesitan un tempo. Os personaxes, non sei que decían, se dicías arquetípicos ou como me dixe, un patrón, para que seas un patrón de ese tipo de cousas, de ese tipo de existencia, ten que haber un tempo que no desenvolvemento actual do narcotráfico seguramente desde logo non hai como había antes, vai non haber cada vez menos, cambiou moito e vai cambiar máis por esa razón, porque a represión, os aparatos do Estado para perseguir eso, eu creo que se van intensificar, ou polo menos vanse manter os parámetros actuais. E outra, que incluso hai o virus interno da violencia, é dicir, hai moitos personaxes que xa non chegan a facer o seu papel, a ser grandes personaxes, porque os matan antes de chegar a personaxes. Eu creo que cada vez vai haber menos personaxes moi definidos, como hasta ahora tuvemos, que agora son, a verdade que neso temos un patrimonio moi rico, non? Vemos dos escritores que trataste dese tema do narcotráfico, como vostede, Felipe Suárez ou Nacho Carretero, que son todos galegos. É necesario ser daqui para tratar o narcotráfico? Non, a prova é que os grandes libros sobre o narcotráfico non nos escribimos os galegos, non? Hai libros, sobre todo en número, incluso en calidad, pero sobre todo en número, é dicir, cuidado que en México, en Colombia, publicase cada ano docenas de libros sobre o narcotráfico.
narcotráfico. Isto un pouco vencellado ca serie de Fariña, non sei se viu as reaccións da TVG de Non deixes cos de fora che conten a nosa historia. Cando iba a sair Fariña, fixeron como un capítulo especial de Matalobos, a serie que tiñan... Sí. E fixeron unha promoción como que en certo modo casi se deixaba entender como que a serie volvía, pero en realidade era un capítulo recopilatorio da serie. E venderon como Non deixes cos de fora. Bueno, esos son as... Eu creo que a isto non hai que facer moito caso, esos son, digamos, licencias non literarias, son licencias comerciales, non? É dicir, hai que facer polo... hai que vender cuncas de viño, non? E para vender cuncas de viño, pois hai que decir que o Ribeiro é mellor que o Ribera del Duero, non? É que hai que tocar a fibra local, localista, eu creo que tamén é lícito, non? Que fagas a propaganda como queiras e tal. O que está claro é que hasta ahora non houbo en temas de narcotráfico, non houbo, hasta onde eu coñezo o tema, creo que vin bastantes cousas, non houbo competencia comparable á de Fariña, é dicir, digan o que digan, é dicir, onde está a serie feita pola Televisión de Galicia, pero... O tema do narcotráfico, a pesar da miña opinión, a pesar de todo, sigue sen ter o seu gran libro e a súa gran película. Carmen Avendaño recoñece que os narcos non os podían coller cas mans na masa porque non tocaban a masa como tal, e tiñan que ser a través de terceiros ou a través de buscarlle o patrimonio. Esta clave tamén a reflexa vostede no libro cando fala dos bancos e das contas económicas que movían. Neste tipo de protestas e movimentos, por que eran as nais as que se puxeron ao fronte da loita? Bueno, unha porque as máis, vamos a ver, o caso de Carmen Avendaño, ese sí que é arquetípico, non? Carmen viviu en carne propia o tema da drogadicción, con 2 fillos, me parece que foron 2, que padeceron a lacra, non? Carmen sabía de todo eso moi na súa propia carne, na súa propia familia. Polo tanto, eu creo que chegou un momento en que esas máis, fundamentalmente ela, explotaron, e dixeron basta. Sale a palabra argentina basta, cuidado, porque eu creo que aí influiu moito o tema das máis argentinas, o tema das máis dos desaparecidos pola dictadura militar argentina. Creo que reflexouse moito na idea e na frase de Carmen Avendaño e a súa asociación, non? Carmen é un pilar da loita contra o narcotráfico, con todo o que se lle poida criticar, porque algunhas cousas son criticables, como é lóxico, era parte era máis, non era un periodista que se acercaba ao tema, nin un sociólogo que se acercaba ao tema, era máis de personas moi afectadas polo asunto, claro. Entonces os berros desas nais e as accións desas máis pois teñen que ser moi directos, e iso conleva ás veces pois a comisión de algún erro, non? Xa para rematar, considera que o narco e a política seguen a ter un vínculo tan estreito como víamos anteriormente? Non, tan estreito non. Non, porque, vamos a ver, non hai que esquecer que o vínculo estreito existiu durante anos ata o punto de que casi non había político, sobre todo os políticos de dereitas, claro, non había político que non dera unha foto con un capo, é dicir, Fraga con Terito, Feijóo con Marcial Dorado, non sei quen con Laureano, non había. Logo
non sei se leste o seu libro de Laureano Ubiña, unha parte interesante é como conta cando contribuiu a financiar a Alianza Popular e o Partido Popular, etc. Entón, houve un momento en que eso estaba, non digo que fosen uña e carne, pero era o narcotráfico chegou a ser unha especie de cooperativa crediticia de certa actividade política en Galicia e fora de Galicia. Non digamos Italia, por exemplo, non? Que pregunten a Berlusconi sobre o tema. E non digamos Colombia, e non digamos México, claro. E non digamos Estados Unidos. Oxe, iso, si existe, que eu agora non sou un conocedor da materia, un conocedor profundo da materia, si existe está ocultado, está... Desde logo non se van repetir as fotos do presidente da Xunta con Marcial Dorao, non se pode repetir o de Fraga porque está morto, entre outras cousas, pero non se vai repetir. Naide se vai expoñer hoxe a que te cachen a bordo do yate dun narcotraficante. Cuidado que esa foto hai na de casi todos. De todos non, pero de moitos. E hai de algún, polo menos de casi, ou se non de todos, de moitos dos partidos políticos. Unhas que xa se conocen porque foron publicadas e outras que non se foron publicadas. E cartos do narcotráfico foron parar a moitos e diversos partidos. Oxe, teñenlle máis medo